Bueno, imos a dar comenzo. O problema co streaming sigue, pero os equipos de grabación están ben e cando solventen a conexión a internet, pois iniciarán a conectividade da grabación que van a empezar a facer dende agora, porque tampouco saben canto tempo poden tardar en solucionar a conectividade. Entón, imos a comenzar con esta convocatoria de sesión extraordinaria, con un único punto na orde do día, que é unha proposta do Grupo Municipal Popular de constitución dunha comisión de estudo de carácter especial da contratación menor de servicios realizados durante este mandato. Por acordo de xunta de portavoces, vanse establecer unha quenda de tempos de 10 minutos en primeira quenda para cada portavoz ou portavoz para as portavocías diferentes dos diferentes grupos e unha quenda de 5 minutos en segunda instancia. E antes de empezar co debate do punto, aprobouse tamén en xunta de voceiros e de voceiras pois admitir unha petición feita de intervención neste pleno respecto ao asunto que imos a tratar, presentada pola Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural e que se nos acaba de confirmar que a persoa que vai a facer a defensa do punto Clara Cordeiro. O tempo son 5 minutos, Clara, benvidos e benvidas. Nos soemos ser flexibles, pero intentadevos axustar o tempo e nada, é o teu momento. Vale, bo día a todas. Preséntome neste pleno en nome da Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural, como dixo o alcalde, entidade que leva xa máis de 10 anos traballando a prol da cultura galega, coa particularidade de facelo representando tanto os profesionais de iniciativas privadas, o sea, asociacións, autónomas e sociedades, como os profesionais do ámbito público, o persoal técnico que exerce desde as diferentes administracións, codeseñando novas fórmulas de promoción cultural e avaliando rigurosamente os proxectos que lle chegan desde a parte empresarial e asociativa. E é por iso que solicitamos a este pleno respeto. Respeto ao noso traballo, respeto aos profesionais que deseñan e presentan propostas á administración pública, co obxectivo de nutrir o noso contexto e vigorizar o tecido empresarial. E respeto tamén ás profesionais que exercen a parte pública, as técnicas, propoñendo estes proxectos para a súa contratación e execución desde a responsabilidade que a cidadanía lle exixe, sempre para o mellor desenvolvemento cultural das nosas vilas e cidades. Solicitamos que se nos enteña en conta polo valor que aportamos e non polas nosas afiliacións e opinións políticas as que, por suposto, temos dereito, pero que sabemos deixar amarse no desenvolvemento do noso traballo. Solicitamos que non se utilice para o xogo electoralista a través de medios como se ven facendo aquí en Santiago de Compostela, pero tamén noutras cidades, onde se publican listas negras de empresas culturais e se acusa recoñecidas profesionais do sector de recibir contratos públicos por afinidades ideolóxicas. Exiximos que, se se queren denunciar irregularidades, se estas existen, que se faga pola vía judicial. Nos levamos xa moitos anos traballando en políticas de boas prácticas e, por iso, somos as primeiras interesadas en denunciar todo aquelo que vai en contra do bo facer. Pero non se pode permitir que, de xeito gratuito, se ensucie o nome de persoas e entidades con listas de profesionais que o único que fan co seu traballo é aportar valor en positivo á nosa sociedade. Por iso, pedimos vos tamén sentido común, desexando que a cultura continue a enriquecer as nosas vidas e que o persoal sexa sempre político, pero non público. Gracias. Moitas gracias, Clara. Imos comenzar logo co debate. Sabedes, primeira quenda 10 minutos, segunda quenda 5. Intentadevos asustar os tempos porque están ampliados respecto aos outros plenos. Iniciamos o debate por parte do Partido Popular, que é quen solicitou este pleno e o punto a tratar. Agustín, o señor Alejandro Sánchez Brunete, a súa quenda. Gracias, alcalde. Buenas tardes ya. Saludo tamén a la señora Cordeiro, ¿no? A la que saludo pues encantado, pero tamén sorprendido, porque hoy la verdad es que no toca hablar de cultura. Hoy no vamos a hablar de cultura, vamos a hablar de un posible nepotismo contractual, de unas relaciones contractuales, digamos, contra natura o contra toda ética, que son las que mantiene aparentemente el grupo de gobierno consigo mismo, ¿no? Sea cual sea el objeto del contrato, porque aquí hablaremos de contratos que pueden tener como objeto una prestación cultural, pero también prestaciones deportivas o prestaciones sociales o prestaciones de diferente naturaleza. Saludamos también
a los representantes de algunas empresas vinculadas a Compostela Berta que nos puedan estar siguiendo en el día de hoy. También les saludamos. Y queremos dirigir un mensaje a las empresas identificadas en nuestra investigación. Cuando una empresa cobra de los contribuyentes, tiene que aceptar que se controle el contrato. Y máxime cuando la empresa contratada tiene vínculos directísimos con la clase dirigente de quien gobierna, en este caso, las mareas. A tales empresas debería interesarles que se acredite que han sido contratadas por ser la mejor oferta y no por ser los mejores compañeros de partido. En todo caso, los ciudadanos le confiaron al Partido Popular el ejercicio de una función de control y vamos a cumplir con nuestra obligación, le pese a quien le pese y caiga quien caiga. Me van a permitir que haga una dedicatoria y que le dedique este pleno a alguna víctima honrada del puño de hierro de quienes hoy muestran mandíbulas de cristal. Y me van a permitir que inicie este pleno también pues con una cita, ¿no?, de un texto visionario de Compostela Berta que decía: asistíamos ao medre dunha camarilla de privilexiados que ao redor do pazo de Rasoi usaba política en beneficio propio. Muy bien, centrémonos ya en el pleno. Cuando ustedes quieran, compañeros de corporación, podremos celebrar un debate más o menos amplio, más o menos genérico, sobre el uso y abuso de los contratos menores. Bueno, en ese debate pues tendríamos que distinguir, por ejemplo, entre los contratos de obra, de los contratos de servicio, de los contratos de suministro, porque todos responden a lógicas diversas. Pero hoy toca abordar una cuestión específica y una cuestión preocupante. Hoy toca la adjudicación a dedo de contratos a familiares, a cargos y activistas de primera línea de Compostela Berta y de las Mareas. Eso es un hecho objetivo y no desmentido que al menos 20 empresas de familiares, de cargos y de activistas de primera línea de Compostela Berta en al menos 60 ocasiones se han repartido al menos 480.000 euros en contratos a dedo. Si me permites, Claudio. Esto es lo que hay. Tal número de empresas documentalmente vinculadas a las mareas conforman una trama de contratos cuya causa o motivo parece ser la satisfacción del interés privativo de esas empresas vinculadas a Compostela Berta y no la satisfacción del interés general. Otros indicios de desviación de poder concurren en esta trama. Las indicaciones de Íñigo Errejón, la contratación de prestaciones innecesarias, los precios alzados. Y es este un entramado confirmado por otras evidencias documentales que relacionan a muchas de estas empresas. Pero nos tememos que el alcance de la trama sea aún mayor. Nos tememos que estemos ante la punta del iceberg, de unas turbias contrataciones. Tiempo al tiempo. Por ejemplo, puede asegurar el señor Noriega que personas dentro de su entorno no fueron contratadas por empresas previamente pagadas por el concello. Pues bien, pese a los indicios y a las evidencias referidos a 20 empresas, nada más y nada menos que a 20 empresas, durante todo un mes el señor Noriega no ha ofrecido ni una sola explicación o aclaración. Ni una sola explicación o aclaración que pudiera desmentir los indicios que apuntan a una desviación de poder y a un turbio manejo del dinero de los ciudadanos. Desde hace un mes el señor Noriega permanece encastillado, pronunciando soflamas que oscilan entre el matonismo más cobarde y el victimismo más cínico, lamento decirlo. Matonismo cobarde es el de quien, como en otros tiempos, amaga con perseguir judicialmente a los representantes de los ciudadanos por atreverse estos a investigar una trama, lanzando la amenaza además a través de personas o de empresas interpuestas. Victimismo cínico es el de quien se escuda en algunas falacias a cuyo paso hay que salir inmediatamente. Por ejemplo, dicen con un cínico victimismo que los datos son falsos. No. Falso, por ejemplo, es sostener, señor alcalde, que su pareja no fue beneficiaria de al menos un contrato. Y ya vaya por delante todo nuestro respeto y hasta nuestra admiración por su pareja. Fíjese, yo admiro a quien vive de la literatura y particularmente de la poesía. Pero poetas hay muchos y sobre todo tenemos derecho a saber si usted se beneficia por vía alternativa del presupuesto municipal a través de contrataciones complementarias, sean directas o sean subcontrataciones. Dicen con un victimismo cínico que hemos elaborado una lista negra de emprendedores que simpatizan con Compostela Berta. No, hemos hecho una lista morada de familiares, de cargos y de activistas de primera línea que se llevan contratos a dedo, que es distinto. Dicen con un victimismo cínico que algunos de los adjudicatarios ya eran contratados por administraciones del PP. Les agradezco que digan que las administraciones del PP no discriminan a nadie por razones ideológicas. Pero una cosa es no discriminar a nadie por razones ideológicas, que es lo que hacen las administraciones del PP, y otra es contratar a individuos por razones partidísticas, que es lo que aparentemente hacen ustedes. Hay que justificar especialmente la contratación de los propios precisamente porque son los propios. Dicen con un ventajista victimismo que si consideramos que hay irregularidades que vayamos a la Fiscalía. Van sobre seguro porque sabe que nunca damos el paso de ir a la Fiscalía o de ir al juzgado.
pese, bueno, a que hacen ustedes lo que hacen. Hasta en siete ocasiones tuvimos serios motivos para hacerlo. Mire, nosotros fuimos conocedores de la adjudicación a dedo de un contrato de rebacheo por valor de 500.000 euros y a precios superiores a los del mercado, y no ejercitamos la acción penal. Nosotros fuimos conocedores de que una vez que el señor Duarte fue apartado del Departamento de Urbanismo, el señor Duro configuró una trama de acciones y de omisiones dedicada a exonerar de multas a determinados locales, lo cual parece que está investigando la Fiscalía, pero nosotros no ejercitamos la acción penal. Nosotros fuimos conscientes de que ustedes realizaron una maquinación para dejar una adjudicación sin efecto y no ejercitamos la acción penal. Nosotros fuimos conscientes, por poner un ejemplo, de que la señora Rozas sustrajo un contrato de 1 millón de euros a una licitación pública y no ejercitamos la acción penal. Nosotros fuimos plenamente conscientes, señor Noriega, plenamente conscientes de que entregaron sin ningún tipo de procedimiento a la Casa de la Juventud pues a una serie de amigotes, de amigotas o de chirigotas y no ejercitamos la acción penal. Nosotros, señor Noriega, hemos sido conscientes de que usted participó durante al menos 2 meses a título de encubridor político, no digo más, en la desaparición de dinero de una caja fuerte municipal y no ejercitamos la acción penal. Y le digo algo más, señor Noriega, somos conscientes de lo que puede suponer ese entramado de empresas y no hemos ejercitado la acción penal. El Partido Popular prefiere instar una acción de responsabilidad política a una acción de responsabilidad penal, y ello por dos motivos. En primer lugar, preferimos la acción de responsabilidad política porque entendemos que el ejercicio de la política consiste en realizar juicios de oportunidad y no juicios de legalidad. No nos preguntamos ahora si sus contrataciones son legales o no lo son. Nos preguntamos si son oportunas desde el punto de vista ético y desde el punto de vista de la ejemplaridad pública. Y eso no lo resuelven los juzgados. La judicialización de sus abusos debe ser el último recurso. Y en segundo lugar, el Grupo Popular prefiere instar la acción de responsabilidad política a la acción de responsabilidad penal, porque sabe que no todas las irregularidades son técnicamente constitutivas de delito, o porque sabe que por las propias garantías del Estado de Derecho y del sistema procesal, a veces la verdad material y la verdad judicial no coinciden. Pero que no se llegue a declarar judicialmente la existencia de un delito no quiere decir que no deba existir un reproche político por los perfiles irregulares de determinados hechos. Pero hoy, señor Noriega, ni siquiera hablamos de responsabilidades políticas. Hablamos de la necesidad de aclarar esa turbia trama de autocontratación de Compostela Berta. Se han negado a aclarar la trama y no nos queda más remedio que instar hoy aquí en este pleno la constitución de una comisión de investigación. Señor Noriega, lo que diferencia a un alcalde ético de un turbio sátrapa es que un alcalde ético ofrece respuestas en el ámbito de lo político. Y el sátrapa lo que hace es desafiar a los ciudadanos a que lo denuncien en el ámbito de los tribunales. Usted tiene la posibilidad de elegir. Nada más, gracias. Gracias a Martín, a súa quenda. Ben, bo día, obrigada a Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural pola súa intervención. A verdade é que despois de escoitar o portavoz do Partido Popular, creo que poderíamos comezar por preguntarnos se sería críbel non un pleno nestes termos e con estas formas se non estivésemos a menos de tres meses dunhas eleccións. Justamente por iso deberíamos estar falando de outras cousas. Eu vou comezar negando non o que dicía o portavoz do Partido Popular, porque do que deberíamos estar falando todos os grupos políticos é de que lle temos que ofrecer o conxunto de Santiago e de Santiago para os próximos 4 anos, que lle temos que ofrecer a nivel pues, do pequeno comercio, de estado das rúas, que lle temos que ofrecer tamén en cultura. Tamén poderíamos estar falando de cultura realmente, de que precisamos máis, mellor cultura e máis apoio á cultura propia deste país, ¿no? Como ás veces, non, e como decíamos hai pouco, pois parece que estamos no mundo e no día do esperpento, eu quero manifestar en nome do Bloque Nacionalista Galego, antes de máis nada, que nós non criminalizamos os contratos menores. Os contratos menores son unha figura legal, tipificada, regulada, e non significa o mesmo que contratos a dedo, aínda que ás veces, de maneira demagóxica, de maneira reduccionista, se queiran simplificar, se queira trasladar así. Moitas veces os contratos a dedo e a corrupción sabemos moi ben onde están. Están nos contratos maiores, nas grandes concesións, no propio BOE. Moitas veces é aí onde está. Por outra parte, xa tamén visto, escoitado que levamos durante unhas últimas semanas, o certo é que a nós tampouco nos parece que o Partido Popular sexa o máis lexitimado para falar xustamente destes temas, non? Temos que lembrarlo tamén, o único partido político no goberno cunha condena firme por corrupción.
podíamos estar falando aquí, verdade, do Partido Popular de Casado, do Partido Popular de Raxoi, do Partido Popular na Comunidade Valenciana, en Madrid, da financiación irregular. Poderíamos falar do espectáculo do Partido Popular cando gobernou Santiago. Poderíamos falar do abuso de contratos menores nos meses previos á campaña electoral de 2015. O certo é que teñen, desde a nosa perspectiva, pouca credibilidade as acusacións do Partido Popular, unhas acusacións que eles mesmos estiveron dicindo a través dos medios de comunicación e tamén no escrito na solicitude de convocatoria de pleno extraordinario, que se moven no campo da ética, mais facendo públicamente acusacións moi graves. Claro, se moven no campo da ética, pois serán para avaliar políticamente, a xente vai ter a posibilidade de facelo dentro de pouco tempo. Se se moven no campo realmente de acusacións tan graves como algunhas, non? Que se deslizaron aquí mesmo neste escrito e tamén nas últimas semanas na prensa, pois o certo é que o lógico é o camiño da Fiscalía, e quérese nos convencer de que ese non é o camiño que o Partido Popular quere utilizar, pero é o que fixo noutras cidades, non tivo problema. En Lugo, na Coruña, o Partido Popular foi a Fiscalía. Se hai algo tan grave, pois que vayan a Fiscalía. O que pase é que, claro, estamos en tempos de eleccións. Tamén por iso pasou unha cousa, claro, desde o momento en que se comezou a falar deste tema nos medios de comunicación, a que o PP rexistrase a solicitude de comparecencia do pleno, pasaron moitos días, non? Pasaron moitos días, entón daquela eu tamén é que me pregunto, claro, o interese era que se aclarase iso e se fixese unha comisión de investigación a estas alturas, a tres meses, non, dunhas eleccións onde a xente vai ter a posibilidade xa de opinar, de avaliar, de dicir que lle parece, ou o que se quería facer era unha sobreactuación pública, non, por fora xustamente, porque se se tiña tanto interese en que se fixese unha comisión de investigación canto antes para que resolvese e para que dirimise, pois en vez de andar, non, facendo ou utilizando os medios, non, en determinadas cuestións, o que se faría era simplemente rexistralo canto antes, propoñelo e comezar xa, non? O certo é que ao final parece que estamos máis pois, neses intentos de caza de bruxas, non, de ver pois que persoas, non, pois podemos, non, poñer enriba da mesa para unha utilización que é, desde logo, electoralista, cando menos, non? Nós temos a completa certeza de que hai casos que vostedes citan e outros que ficaron nas hemerotecas, non sabemos por qué, pero sobre os que non hai nada que investigar, non? E tamén, e neso é certo que concordamos con outras cuestións que se dixeron aquí, tamén sabemos que se lle fixe un dano importante a certas empresas, é un dano de que vostedes son responsáveis, non? Vostedes están nomeando a propostas, a iniciativas, a entidades das máis dinámicas de Santiago dos últimos anos, de compañía de recoñecido prestixio, de programas realizados por empresas, desde logo, sobre as que nós non nos cabe ninguna sospeita. Poderíamos falar de outras cousas, eso sí que é verdade. Poderíamos falar de abuso no uso dos contratos menores, pero sería outro tema. Poderíamos falar de mellorar os procedimentos de contratación, é certo que iso tamén foi sinalado noutros momentos por os informes de intervención, tamén de problemas de transparencia e de incumprimento de prazos para decir, pois, que cales foron os contratos menores que se realizaron, de transparencia para conseguir toda a información. Poderíamos falar diso, mas non é ese o tema que ocupa, non é o tema que ocupou a solicitude do Partido Popular, o que estivo comentando, nin tampouco centrou a intervención agora do portavoz do Partido Popular. E poderíamos falar tamén de algo que o Bloque Nacionalista Galego sí que nos preocupa e sí que merecía un pleno extraordinario. Desde logo foi o BNG, a organización política, que neste período fixo moitísimas reflexións a respecto dun elemento que sí que ten de contratación, que sí que ten consecuencias negativas para a poboación, que son os contratos irregulares das concesionarias, as concesionarias que están funcionando sin contrato nunha situación prolongada. Ademais, iso levou a tomar, ás veces, decisións dolorosas, decisións difíciles, como abandonar o Consello de Administración de Xade. Veamos que falar, pois, da hora, das pistas de pádel, da Escola Municipal de Música, da limpeza, eso sí que ten consecuencias importantes, e aquí, bueno, sí que hai problemas, non, para, unha vez rematado a prestación de servizos en determinadas condicións, pois facer que haxa empresas que teñan continuidade. Aquí vulnerase un dereito de outras empresas a concorrer, a prestar ese servizo tras o remate do período, prívasenos de poder ter, pois,
pois outras ofertas máis vantaxosas e, sobre todo, crease unha grande inseguranza xurídica. Iso levámolo dicindo, levámolo posto en riba da mesa durante moito tempo. Grande inseguranza xurídica para as propias empresas, para traballadores e para traballadoras, para as persoas usuarias. Ese é un tema de relevancia que ocupa moitas veces menos titulares porque non ten a opción de reducirse pois, a frivolidade en que algúns pois, queren instalarse. Non? Nos entendemos, por tanto, que deberíamos estar a estas alturas falando deses problemas da xente, deses problemas que lle interesan a todo o mundo, de que pasa pois, co comercio de proximidade, que pasa desde a perspectiva pois, de que turismo e que planificación de cidade queremos. Entendemos, ademais, que o tratamento que se lle deu a este tema, a esta solicitude de convocatoria de pleno extraordinario, non foi un tratamento nin serio, nin rigoroso. O que está é buscando un impacto mediático. Non está buscando resolver problemas de conxunto do conxunto da poboación que vive en Santiago de Compostela. Así que eu vou rematar xa exactamente igual que comecei. Non? Hai prioridades políticas. Desde o Bloque Nacionalista Galego temos claro cales son as prioridades. Temos claro que a 2 meses e medio dunhas eleccións o que temos é que facer balance do feito e a poboación pode decidir xustamente unha vez visto que se fixo pois que proxecto quere para este concello e pois a facer nestes momentos alta política significaría que as organizacións estivésemos centradas en lanzar esas mensaxes, en dicir que queremos, en mandar mensaxes en positivo xustamente de ilusión, de esperanza de que elementos queremos, sobre que queremos sustentar o Santiago para os próximos 10 para os próximos 20 anos. Así que, entendendo que, desde logo, a esta iniciativa que se nos presenta, pois non ten non ten esa intención, senón que ten unha intención causada fundamentalmente por unha perspectiva electoral inmediata da que se intenta pois iso tirar un certo rédito, mas que non ten sentido e que a maneira de solucionalo é ou a Fiscalía ou senón unha avaliación dunhas eleccións que vai ser en breve, pois nós non imos apoiar esta iniciativa e o noso voto, xa o anuncio desde agora, vai ser en contra. Señor Reyes, a súa quenda. Grazas, señor alcalde. Compañeiras e compañeros de corporación, moi bo día. O primeiro sería saudar a intervención de Cristina Cordeiro e a través dela Asociación Galega de Profesionais de Creación Cultural. Das grazas. Bueno, o tema que hoxe se trae a pleno non é un tema baladí, sino que é un tema que ten unha gran importancia, entre outras cousas porque non afecta exclusivamente a imaxe ou funcionamento do grupo de goberno do Concello, senón que afecta no seu conxunto a imaxe da Corporación Municipal. Nós tampouco criminalizamos os contratos menores. É certo que existen toda unha serie de gastos que pola súa cuantía farían ineficiente unha tramitación por un expediente ordinario. É certo tamén que poden axudar a promover a participación das pibes na contratación pública, non o digo eu, o día Xunta Consultiva de Contratación Administrativa de Aragón, no informe de 2012. Bueno, pero que tamén é certo que o abuso desta figura pode dar lugar a problemas. Problemas de xestión por unha banda e problemas de control por outra. Eso tamén é certo. Así, por exemplo, o Consello de Contas de Galicia, na fiscalización da contratación administrativa da Xunta de Galicia no período 2010-2011, no seu informe de octubre de 2014, di claramente que as consellerías autonómicas acuden con excesiva profusión ao emprego desta figura dos contratos menores, ou así tamén o di o Tribunal de Cuentas, no seu informe de 2016, con respecto aos contratos menores de suministros do Instituto Nacional de Seguridade Social. Temos que ter en conta que a excusa da axilidade procedimental non pode eliminar o que ten que ser o control dunha fórmula que claramente elude todos os principios comunitarios de contratación pública, como son a transparencia, eficiencia e integridade. Isto é así. Entre outras cousas, porque para os contratos menores de 3.000 euros non se está sometido nin tan sequera intervención previa. Por certo, se modificou aquí as bases de execución para que calquera contratación prácticamente que se fixera neste concello non tivera unha fiscalización previa completa. E somente fora unha fiscalización parcial. Pero bueno,
Ademais, os contratos menores xeneran problemas na fase de execución porque se carece de documento que precise as condicións da mesma e, polo tanto, sí se poden tomar medidas eficaces para ver se se cumpre ou non se cumpre o que se tiña esperado. O mesmo plan de axuste para as entidades locais que se acolleron ao mecanismo extraordinario de financiamento para o pago a proveedores, estou falando, pois, de 2012, o decía moi claro que un dos criterios era a reducción da celebración de contratos menores. Porque os contratos menores tamén se refire á Oficina Europea de Loita contra o Fraude a través do informe sobre a corrupción na Unión Europea e di claramente que en España existe un elevado umbral de contratos de obras e servizos de menor cuantía. Non quero facer referencia a cuestións desagradables, como sería lembrar a Operación Púnica, que afectou 46 municipios da Comunidade de Madrid e outras provincias, ou mesmo que existen sentenzas do Tribunal Supremo, polo tanto firmes, da Sala do Penal, na que condenan tanto a conselleiros, no caso de Asturias, como a alcalde, interventor, un arquitecto contratado, no caso da Administración Local. Podo ler a sentenza, se queren. Dentro deste marco, o certo é que nos entendemos que sí que existe un abuso dos contratos menores, insisto, non o digo eu, o din outros institutos, e aquí, concretamente, no noso concello, pois, teño algunhas cifras diante. No 2014 foron casi 5 millóns de euros en contratos menores, 4.891.000, no 2015 foron máis de 4 millóns, no 2016 foron 4.760.000 euros, no 2017 se pasou dos 5 millóns, no 2018 foi casi 7 millóns, 6.700.000 euros. A isto temos que engadir que deberían de publicarse os datos estadísticos sobre a porcentaxe do volumen orzamentario comparado cos outros contratos, cousa que se fixo aquí para o 2016, pero non para o 17 nin para o 18. Nese sentido, eu recomendaría, de cara ao futuro, por exemplo, pois que miren como o fai Valladolid, onde establece exactamente por cada unha das áreas cale as operacións, cales son os contratos, cales son os contratos menores, cale a porcentaxe de comparativa, e tamén poden, neste caso, invitar, digo eu, o alcalde de Valladolid para que faga unha conferencia, neste caso, sobre transparencia na información dos contratos menores. Dito isto, o que se plantexa, o que plantexa o Partido Popular, nos esperábamos unha presentación de toda unha serie de cuestións, porque, claro, eu teño que lembrar que o que di a norma é que nin tan sequera o propio parentesco é motivo de incompatibilidade en sí mesmo. Ten que haber conflito de intereses. E claro, eu esperaba polo menos a presentación aquí dun resultado, dunha revisión, dunha mostra estadísticamente significativa de algúns deses contratos dos que se fala, para ver se existía algún tipo de irregularidade, de indicio, máis alá dunha sospeita fundada, como di, o texto da proposta, dos nomes das persoas que son os responsables desas empresas ou que prestan eses traballos. O digo porque a Sindicatura de Cuentas de Asturias, o di por unha banda, o mesmo Tribunal de Cuentas, o que facía referencia onte, din claramente que hai que mirar, por exemplo, se hai constancia da xustificación da necesidade de contratar, se se asegura a adecuación do prezo do contrato precio xeral do mercado, se se comproban os requisitos de capacidade, solvencia e habilitación profesional do adxudicatario, se se presta especial cuidado para evitar os fraccionamentos irregulares, se se solicitaron as ofertas, se se fai un adecuado seguimento de execución en garantía do adecuado control de eficiencia do gasto público. Polo tanto, claro, isto é o que pode dar verdadeiramente os indicios de que pode existir un problema na tramitación dos contratos menores no noso concello. Nin na proposta que pida a convocatoria deste pleno e, polo tanto, a creación da comisión, nin tampouco na exposición, alo menos na primeira intervención do vocero ao Partido Popular, pois se fai resposta a esta situación. Segunda pregunta para nose, este é o instrumento máis áxil e máis eficiente a estas alturas? Estou pensando, por que non se plantexou no seu momento unha interpelación, o artículo 108 bis do noso regulamento o recolle, por que non se plantexou unha comparecencia do alcalde, da concelleira de Facenda, de algún dos concelleiros que hipotéticamente poderían estar implicados, artigo 109 seguintes do noso regulamento? Por certo, por que en Compostela Verte ninguén pediu unha comparecencia motu propio? Porque tamén era unha posibilidade. A lo mellor, se tivéramos estas solucións, no pleno de febreiro estaría resolto todo e non estaríamos agora falando disto, por exemplo. Eu non vou
criticar neste caso o feito de que non se vaya ao xulgado, porque son controles completamente diferentes. É dicir, é certo que sen unha administración de xustiza non existiría Estado de Dereito, sen un control político por parte das institucións, en este caso do Pleno, non existiría democracia. Por tanto, ademais, podería dar unha listaxe de autores da ciencia política e da ciencia xurídica ao respecto. Claro, o seguinte que a nos sorprende, non sei que, só se plantexe investigar os contratos menores deste mandato. Non dos 5 anos que o período previo á prescripción para o Tribunal de Contas, nin tan sequera do exercicio orzamentario 2015. Claro, eu non sei se esa proposta vai darlle á cidadanía unha imaxe tranquilizadora ou non da situación. Por claro, que nos están pedindo, neste caso o noso grupo, é que nos validemos con este acto de votación non somente a creación dunha comisión de investigación das actividades presuntas do grupo de goberno. Nos están pedindo que nos validemos calqueira cuestión que pode existir ou deixar de existir. Eu non sei, eu non teño ninguna dúbida neste momento, pero non sei se pode aparecer un indicio máis adiante. Eu estaría validando que non ten ninguna importancia. E ademais, a base da proposta é que fai referencia exclusivamente aos nomes das persoas e as supostas vinculacións que teñen, non outros criterios que sí que están recollidos na legislación. Con respecto a Compostela Aberta, home, insisto, o tema dos conflitos de intereses, pero claro, é que aínda que en un Estado de Dereito a carga da prova corresponde a quen acusa, no caso dos contratos, neste caso os contratos menores, no caso precisamente do posible conflito de intereses, a carga da prova é precisamente a administración. Entón, a miña pregunta é, diante desta situación e da imaxe que está en xogo da nosa corporación, por que non se plantexou por parte de Compostela Aberta un procedimento contradictorio para garantir que non había ningún problema nestes expedientes? Por que non se solicitou que se podía ter feito un ditamen á Xunta Consultiva de Contratación Administrativa que dependa da Consellería de Facenda da Xunta de Galicia, enviando os expedientes e pedindo un ditamen? Porque quen é competente para iso órgano é precisamente as presidencias das corporacións locais. Por que non se fixo? Se lle solicitou informe sobre a legalidade das propostas destes expedientes ao interventor? Vai rematando, Paco. E por último, iso deixo xa para a seguinte intervención, home, eu non vou deixar de facer unha pregunta aos grupos deste pleno con respecto a unha moción que nos presentamos e defendimos en setembro de 2017, precisamente para poder freno e controlar os contratos menores e que tiveron o voto en contra de Compostela Aberta e a abstención dos outros grupos. Vou a empregar eu as quendas de intervención. Solicito o mesmo respeto que creo que se teñen tido con todos os grupos na miña intervención e que non se me interrompa. Bueno, tiña unha percepción antes de vir a este pleno, non? Que o que menos importaba era a celebración do pleno, as cuestións que aquí se debateran, nin os acordos que aquí asumíramos nun sentido ou noutro. Despois de escoitar a intervención, neste caso do portavoz en funcións do Partido Popular, o señor Sánchez Brunete, bueno, pois ratifícome ou confirmo que esa sospeita estaba absolutamente xustificada. Non interesa para nada o que podamos debatir, o que se poda clarexar e as conclusións que podamos sacar, nin tampouco a adopción de ningún tipo de acordo. E iso a mí e ao meu grupo levanos o mismo que levamos facendo estas semanas a impugnar de partida o marco que se nos presenta, porque, e o Partido Popular o sabe, e o señor Brunete sabe, é un marco trampa. Levanos a impugnar un marco no que nos negamos a dar explicacións, porque asumir o fondo do marco, entrar nesas coordenadas, nese debate, asumir unha maneira de facer política que eu creo que está sentada na indecencia e na infamia, e non todo vale, e que a maiores creo tamén que está instalada nun hábitat que é o hábitat da política esterqueira. Eu entendo que o Partido Popular ten moita coherencia no momento no que funciona baixo esas coordenadas. É o hábitat que coñece, non coñece outro hábitat. Nos sí que coñecemos outros hábitats. E, polo tanto, non podemos entrar no fondo do marco que hoxe se nos presenta e que se nos leva presentando de maneira interesada, con altofalantes, de maneira mediática, ao longo destas semanas na cidade, cunha sola finalidade. Vayamos ao marco, o marco do delirio.
O que pasa que o problema é que hai delirios que se tratan e outros delirios que se compran. E hai outros delirios que evidentemente se proxectan a través de altofalantes. É o caso. O Marco di: Compostela Aberta creou unha rede clientelar a través do contrato menor. Non cuestionamos a legalidade da mesma, non poden facelo, sabe que no marco legal non hai nada, absolutamente nada, pero iso non lles importa, senón a decisión ético-política. Fano vostedes, vostedes, membros do Partido Popular, despois do anterior mandato, o mandato dos tres alcaldes e o mandato dun último goberno de concelleiros e concelleiras non electos, con dúcias de imputados. Vostedes cuestionan o marco ético-político. Fano vostedes, militantes, homens e mulleres do Partido Popular, a única organización no Estado que está condenada por corrupción como organización en sí mesma. Entran no debate dese marco ético-político e o proxectan en tres direccións. O proxectan na dirección a denuncia do marco do ámbito directo familiar, volveron a facer agora, non respetan o ámbito familiar, difaman directamente aí. Son conscientes de que eso é o punto de enganche, a porta de entrada, o relato que habita nesa política esterqueira. Son conscientes, pois, de que unha irmán da concelleira non formaba parte da cooperativa cando fixo un traballo como autónoma por 200 euros. Son conscientes que a persoa que tenga desgraza nestes momentos de ser a miña parella, polas clases políticas que vostedes fan, non traballou ao longo deste mandato para o Concello de Santiago, sabíano, pero non lles importa. Non lles importa, como unha compañeira de editorial traballou e deu un recital poético e facturou igual co resto dos poetas, pois vamos a meter tamén a parella do señor alcalde, porque eso é porta de entrada. Utilizan outra proxección, a proxección que a mí me fai moita gracia, non, da clase dirixente, da dirixencia do movimento revolucionario bolchevique de Compostela Aberta. Non é dirixencia como a súa, non é dirixencia de eventuais, de asesores, non é dirixencia retribuída, non é dirixencia que está disposta a facer calquera cousa como a que vostedes están dispostos a facer, oxe, e como a que vostedes fai, a pesar de que logo no privado di, non me gusta facer este papel, non se excuse. Se o fai é porque o fai conscientemente, e se o proxecta é porque conscientemente está a proxectar unha serie de valores cos que eu evidentemente non concordo. Esa suposta dirixencia soen ser persoas activas no social que participan de grupos de traballo, que dan ideas, que non reciben ningún tipo de retribución e que o único que poñen en xogo o seu tempo e o seu compromiso cunha dinámica da cidade, non? A posible dirixencia. E o fan nunha terceira derivada, que son a de persoas posiblemente afines ou con afinidades a investigar, non? E aí entramos na fiscalización das redes, na fiscalización del like, na asinatura de manifestos de outros espazos políticos que poden conlevar, pois, de alguna maneira, a sospeita de algún tipo de comportamento subversivo. Bueno, ese é o marco que vostedes nos plantexan hoxe, é un marco no que vostedes queren debatir no fondo, non? E cunha finalidade, únicamente unha finalidade, todos o saben, o desgaste. Saben perfectamente, barallan, que unha das cuestións que máis se valoran deste grupo de goberno é honestidade. Imos a destruir a honestidade, imos a desgastalos. Total, xogamos con ventaxa, temos os altefalantes mediáticos, non só os privados. Non son os privados os que o señor Agustín Hernández, nos últimos 10 meses de mandato, lle deu 1 millón de euros. De esos, 600.000 euros en contratos menores. E está aquí, alistada. Cando quera, doulla. Non só esos, sino tamén os públicos. Os medios de comunicación públicos, os pagados por todos os galegos e as galegas, que fan tamén de altofalantes, para vergoña dos seus traballadores que reivindican os medios de comunicación públicos dignos. Eso é o que fan vostedes. Esa é a finalidade. Difama que algo queda. Ese é a praxe. Xogamos con ventaxa, somos matóns, practicamos o matonismo, xogamos co corpo mediático. Malo será que non quede unha sombra de sospeita. E a quen empregan de vítimas civis? E ben, cosinto, lamento moito, lamento moitísimo, pois a PEMES, a cooperativa, autónomos, ¿no? Atacan directamente o tecido productivo da cidade. Atacan as pequenas empresas, que son as que moitas veces máis emprego e riqueza xeran. Atacan, curiosamente, a entidades do terceiro sector. Pero, sobre todo, atacan tamén a determinadas entidades, PEMES ou organizacións de traballo que claramente viven instaladas nesas coordenadas, a cultura do traballo e non na cultura do pelotazo e a corrupción. Non hai ningunha gran contrata, ¿verdad?
non están aí outras empresas que en outros momentos justificaron procesos judiciais, imputaciones, detenciones, non hai grandes contratas, non? Porque, claro, son vostedes moi valentes, atacan o tecido socioeconómico máis combativo, máis consciente, que máis esforzo e máis cultura do traballo ten, pero tamén está máis precarizado. Non nos vayamos a meter con Goliat, nos ao noso, porque temos moi ben interiorizado cal é o escalafón de mando e a quen toca pisar. Esas son as súas vítimas civiles. E o fan entrando na hipocresía, directamente na hipocresía. Decía vostede, bueno, é que nós non somos sectarios no ideolóxico. Claro, ocultan, e os datos son públicos, que moitas das empresas que están aquí, e que se mostraron no cartel, porque o único que lles interesaba era a foto, Ciudadanía, Cuétara, De Historia, Numas, Pista 4, Producións Teatrais Excéntricas, Promove... Sí, vámonos a decir, porque xa ensinaron vostedes, xa os están airando por aí. Urdime, La Yogurtera, facturaron no seu anterior mandato 270.000 euros, moito máis que o que teñen atribuído a este mandato. Non lles importan. Pero que tampouco lles importan con estas vítimas civis que foran premiadas pola Xunta. Moitas delas, sí, por proxectos cooperativos, en moitas anualidades e postas como exemplo, non lles importan. Ou non lles importa tampouco e ocultan que ao longo deste mandato, onde nos presuntamente facíamos esta rede clientelar, a propia Xunta contratara con moitas delas, CTH, Promove, Ciudadanía, Miranda Press, Lenumes, a propia Xunta, esa institución subversiva. Que máis dá? Non lles importa, non lles importa, señor Brunet. E non lles importa, fundamentalmente, porque teñen unha maneira de facer política asentada no todo vale, asentada no obxectivo final, asentada no... na experiencia de que en algún outro momento, en outros procesos, isto valeu para chegar a ter responsabilidades de goberno. E total, bueno, as vítimas civis están absolutamente xustificadas. Nos imos a xerar outro tipo de dúbidas e outro tipo de cuestións, non? E logo, e vou rematando, porque me queda un minuto e medio e para a segunda quenda deixo outro. O inconsciente freudiano, que levantaron o freno de mando inconsciente freudiano, emerxe nesta denuncia, emerxe nesta denuncia. Está o sesgo de xénero. As parellas de... que non podemos decir que estén nin casadas, porque claro, esta xente da esquerda que che ten unha maneira de querer moi, moi peculiar, no? Que nin casadas están, que supostamente pudieron ter unha relación, mentras se digo o contrario, chegaron a decir, mentras se nos negue o contrario, parellas de un pouco de respeto a profesionais do sector, en moitos casos que teñen feito un traballo impecable. E o sesgo de xénero está aí, sí que se lleve, pero non só ese, está tamén o macarcismo, está tamén a vocación, que eu creo que vostede ten frustrada, señor Brunete, e que o seu grupo ampara, porque firmou esta convocatoria de pleno, de comisario político, dese que mira os likes, que se recrea vendo as desviacións, que se recrea vendo quen aplaude e quen non aplaude, que non entende que esta é unha cidade diversa e plural e que así a queremos, e non a queremos en branco e negro, porque o único que nos gusta de branco e negro é Casablanca, non a maneira de facer política que vostedes teñen. E entonces, en ese macarcismo, en esa creación de listas negras, en esa creación de mandar determinados mensaxes, solo lles faltou mandar as cabezas dos cabalos, está mandando unha mensaxe: con esta xente non se pode traballar, con esta institución, mentre este esta fórmula de goberno, non se pode traballar. Caso outra sí, que xa sabedes que non somos xenerosos. E está mandando un aviso a navegantes e importándolle pouco as consecuencias. E é por eso que rexeito profundamente a maneira que están a empregar para facer política. E lamento moito que o señor Hernández, portavoz, se non dea cara e se agoche en este tema, no que él tenga máxima responsabilidade por asumir a decisión de tirar para adiante ca infamia e ca mentira. Segunda quenda, señor Brunet, 5 minutos. Alcalde, me sobraba minuto y medio de minuto 55 de la primera. No, non se acumula. Ah, hombre, pero toda la vida se acumularon. No, aquí non se acordou eso, eran 10-5 e non acumulé nin le vea conta. Se me devuelve el tiempo porque es una cuestión de orden, si no la computa, simplemente quería decirle que si siempre se acumuló y si usted pues, aparta del precedente tendrá que justificarlo. Pues lo justificaré. Nos vemos en los tribunales. No, hombre, en los tribunales ya le he dicho que no. Mire unha cousiña. Voy a retrotraer todo este tiempo no que le va debatiendo para que empece otra vez los 5 minutos. Qué agradecido. Le veo indignadísimo y tenso, ¿no? En previsión
ocasión de que nos vuelva usted a hacer aquello de cree ladrón que son todo de su condición, le diré le diré que me ha recordado usted estos días aquel personaje de Jardiel que también todo digno decía él, los ladrones somos gente honrada. Pues efectivamente me han recordado ustedes, ¿no? Digo en previsión a que nos vuelvan ustedes a dedicar el refrán, ¿no? En fin, hablaba usted de delirio. Yo creo que si tuviera que escribir una biografía, una patografía suya, parafraseando a Eduardo Mendoza, la titularía Delirio lúbrico y nepotismo contractual, esbozo de la personalidad del señor Noriega. Pero no voy a perder mucho tiempo con usted. Me van a permitir que me dirija brevemente al BNG. Señora San Martín, qué tiempos aquellos en los que ustedes distinguían perfectamente las responsabilidades políticas de las responsabilidades penales, ¿no? Ahora usted va a reducir a su partido pues simplemente a fuerza subalterna y a condición de útil palanganero de Martiño Noriega. Señora San Martín, a partir de ahora, bueno, pues usted y el señor Noriega serán como los Bonnie and Clyde de los contratos a dedo. Usted le esperará siempre en el coche o en el pleno con el motor en marcha para facilitarle la huida. Qué triste y qué vergonzoso lo del BNG. Señor Reyes, bueno, usted nunca presentó una iniciativa específica para controlar los contratos menores y menos para controlar las relaciones de parentesco que se producían en la contratación. Usted presentó una iniciativa para reorganizar el departamento de intervención y el interventor pues puede controlar lógicamente si existe una partida o si hay fraccionamiento de contrato, pero lo que no controla el interventor es el nepotismo contractual. Decían ustedes estos días que no hay tiempo. Hombre, yo no sé si ustedes padecen el síndrome barba y ya se quieren borrar del pleno antes de tiempo. Claro que hay tiempo, si trabajan al ritmo del PP hay tiempo. Y usted sabe que sin la comisión de investigación no hay forma de aclarar este turbio entramado, pues no tenemos todos los datos y necesitamos además recabar la declaración pues de muchos funcionarios públicos que pueden honestamente proyectar luz sobre este turbio entramado contractual. Señor Reyes, si usted se empeña en tomar como referencia el plazo de prescripción de una posible responsabilidad legal, tome entonces como referencia el plazo de prescripción pues del delito de prevaricación, ¿no? Pero claro, como ese plazo es de 10 años y ese plazo podría afectar al señor Bugallo, prefiere obviarlo. Yo creo que en la vida hay que ser un poquito coherente. Mire, señor Reyes, hablamos de posibles responsabilidades políticas y, por lo tanto, el plazo de referencia pues es el plazo del mandato, concretamente el plazo del momento de los indicios, ¿no? De la misma manera que al hablar de responsabilidades políticas, yo creo que resulta absolutamente irrelevante que exista o no exista un conflicto de intereses. Aquí de lo que se está hablando es de una cuestión ética o de una cuestión estética o de una cuestión ejemplarizante. Esto es, ¿se pueden adjudicar sin mayor motivación contratos a los familiares directos y a los compañeros de partido de primera línea de partido? Esa es la cuestión. No confunda la responsabilidad política con la responsabilidad legal y no confunda los criterios jurídicos con los criterios éticos o estéticos. No se trata, señor Reyes, además de investigar por investigar, de jugar a los submarinos con los contratos menores, pues de aquí al origen de los tiempos. Se trata de investigar a partir de la existencia de numerosos indicios y nosotros hemos aportado esos indicios. ¿A usted, señor Reyes, no le parece suficiente razón para investigar pues una posible desviación de poder que se hayan adjudicado contratos, por ejemplo, pues a la número 24 de la lista de Compostela Berta, el número 17 de la lista de Compostela Berta, al coordinador de Compostela Berta, a otro directivo de Compostela Berta, al candidato de las Mareas en Ferrol y, por supuesto, a la pareja de un directivo de Compostela Berta o a la otra pareja de otro miembro de la lista de Compostela Berta, la señora Leti Bolboreta, ¿no?, que es la pareja, evidentemente, del señor Chechuflete, tan valiente él en las redes sociales? ¿A usted no le parece que todo eso no constituye suficiente indicio? Hombre, nosotros creemos que sí. ¿A usted le parece estadística? Señor Peña, si me permite, ¿a usted le parece estadísticamente normal? La pregunta es si ustedes, señor Reyes, van a encubrir esta trama, ¿no? Y parece que sí. Lo cierto es que entre el grupo del PP, que controla las prácticas del gobierno, y el gobierno de Compostela Berta, que realiza turbias prácticas económicas, van a situarse ustedes en la sombría y dudosa equidistancia. Y he de decirle que quien no cumple con su trabajo en el ejercicio de la leal y la íntegra oposición no puede presentarse como alternativa de gobierno. Señor Reyes, si ustedes no apoyan esta comisión de investigación, pues el PSOE pasará a ser, como ya lo es desde este mismo pleno el BNG, una opción subalterna y encubridora de las tramas del señor Noriega. Nada más, gracias. Por aí tienes su agenda, 5 minutos. Ben, vou comezar por lle dicir a Alejandro Sánchez Brunete que a min o máis parecido a Bonnie and Clyde que se me parece, porque asaltaban bancos, non? Creo que o máis parecido pois poden ser en Rato igual, Zaplana, Ignacio González, Camps, Pablo Crespo, non sei, podíamos seguir, non? Eu creo que todas as persoas que estamos aquí poderíamos facer unha relación longa, non? O certo, ten razón o PP, imos de dar a razón nunha cousa, ten lexitimidade para criticar cuestións que considera pouco éticas e que ten que xulgar a cidadanía. O que non ten tanta lexitimidade é para crear unha alarma e poñer sobre sospeita
a moitísimas persoas, entidades, empresas que están facendo o seu traballo, non? E, desde logo, aquelas que supoñen unha ilegalidade manifesta con acusacións moi graves, nos entendemos que esas cuestións sí que deben dirimirse nos xulgados, e insisto que iso foi o que fixo o Partido Popular noutros lugares, non? Para xulgar este pleno, para xulgar o que estamos a facer aquí, non hai que xulgar única e exclusivamente as peticións que veñen, non? No que se solicita nesa solicitude de comisión extraordinaria. Hai que solicitar, hai que xulgar tamén a exposición de motivos previa. Casi sempre tendemos nas mocións, aparece que a exposición de motivos, eu máis dunha vez dixen, nas exposicións de motivos non estamos de acordo. Ás veces poñense cousas para pedir, pero é importante saber como se basean e en que se basean. E realmente a exposición de motivos que aparece aquí é unha exposición de motivos que desde logo non é máis que, como decía antes, un esperpento. Non é seria, non é rigorosa, non é sólida, non achega absolutamente nada polo que poida de aí derivarse o que logo acaban solicitando, senón que se fan unha serie de consideracións subxetivas onde o que se está facendo fundamentalmente é pois intentar ver relacións, ligazóns, intentando ver pois quen é amigo de quen, pois iso no Facebook, no Twitter, nas redes. A verdade, nós creemos que non estamos para esas, non? Desde logo, os concelleiros e os concelleiras dunha cidade como Santiago de Compostela, capital do país, non? Realmente o que teñamos que facer é investigar xustamente quen é amigo de quen, porque vamos a poñer cuestións serias en riba da mesa. Eu xa digo, si se lese, podíamos pasar eu de facer os 10 minutos de intervención, quería facela por respecto ao tema que se está tratando, ás persoas, desde logo, as que iso está causando un dano, e creo que o conxunto da poboación de Santiago, para que digan, pasemos páxina disto, imos dedicarnos a algo serio. Mais podíamos dedicar os 10 minutos a ler simplemente esa exposición de motivos, e eu creo que todo o mundo ficaría ben retratado de que se trata aquí. Do que se trata aquí é única e exclusivamente dun obxectivo electoralista que non ten máis interese, non, que sair públicamente con cuestións realmente que sí que en algúns casos pois rozan desde logo o de non ser ético, non, as denuncias que se fan, de que maneira se fan. Teñen sentido, os procedementos son importantes na política, como se fagan as cousas é importante, como se presenten e como se digan, e, por tanto, xa digo, nós non imos avalar, desde logo, non só porque cremos, non, que nestes momentos, a 3 meses dunhas eleccións, hai outras fórmulas para avalar determinadas cuestións, pero non só por iso, senón que non imos avalar a maneira en que se presentan as cousas, que é unha fórmula, xa digo, que o único que fai é facer dano ao tecido social e cultural desta cidade, ao tecido, ademais, de pequenas e medianas empresas, entidades, cooperativas que intentan pois facer o seu traballo dignamente, e entendemos, ademais, xa digo, que hai unha sobreactuación que o único que interesa é tirar réditos electorais. Sería absolutamente, eu creo que imposible que estivésemos iniciando un mandato e que houvese un pleno destas características, nestes termos, e tamén co que leva chovido desde hai unhas semanas aquí. Así que, insisto, o noso voto vai ser contrario. Señor Reyes, 5 minutos, segunda quenda. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu son perfectamente consciente de que as miñas intervencións non despertan ningún interese. Eu son consciente de unha frustración que teño xa superada. Pero claro, é que no pleno de setembro de 2017 nos presentamos unha moción que decía: moción do Grupo Municipal Socialista ao Pleno da Corporación respecto de incorporación de medidas nas bases de execución de 2018 dirixidas a limitar e controlar os contratos menores. Non falábamos de intervención. Nos falábamos de que se aplicaran propostas do Consello de Europa. Eu entendo que pode haber alguén neste pleno que non teña especial simpatía por Europa, agás de recibir as subvencións, ben sexa do Duxo, donde sexa, podo entender, vale? Pero que tamén isto foi proposto por Transparencia Internacional. Vale, por certo, nas 13 chaves falan 8 veces, da transparencia. Vale? Pero claro, é que se alguén pense que eso foi un delirio do vocero do Partido Socialista, e que mire, eso se estivo desenvolvendo, por exemplo, a través do que é o perfil do contratante da Diputación de Cáceres, do Concello de Arganda del Rei, do Concello de Gijón, do Concello de Alcira, no Concello de Colmenar Viejo.
E se me permiten, les vou ler unha cuestión que fai referencia aquí, que mire como funcionan eles. De publican na plataforma cada necesidade municipal, dende bolígrafos ata o arranxo dun cristal, reportes fotográficos, sustitución dunas vallas, os caramelos da cabalgata dos reis, o Concello aporta información necesaria para cada obra, servizo ou suministro, as empresas que dispoñen as especificacións técnicas fixan un prezo máximo, e as empresas o que fan é unha puxa a través da páxina. Isto en Colmenar Viejo. Polo tanto, cando nos plantexamos isto, a pregunta que aínda estamos esperando resposta é por que Compostela Aberta, diante de isto e falando de transparencia, votou en contra para mellorar e controlar os contratos menores e o Partido Popular se abstivo. Porque a lo mellor se tivera aprobado ou se non estábamos neste pleno falando do que estamos falando. Mire, claro, é que vostede me di que presentan indicios, que indicios quero. Pero mire, vostedes teñen constancia de que nos expedientes non exista xustificación da necesidade de contratar. Que é importante, porque evidentemente, por exemplo, un contrato de coordinación é certo que non ten por que facelo unha asesoría externa, ou pode facer perfectamente un empregado público, ou senón, facer un contrato programa, como vostede sabe perfectamente, e polo tanto acudir ás listaxes públicas de persoas que están a espera dunha contratación neste concello. Vale, pero vostedes non presentaron esa falta de xustificación. Vostedes poden asegurar que non hai adecuación do prezo do contrato con respecto aos contratos que falan comparativo co prezo xeral do mercado. Vostedes poden falar de que non cumpren, que nes foron adxudicatarios, os requisitos de capacidade de solvencia de habilitación profesional. Vostedes aquí non o presentaron. Vostedes o que fan, e leo textualmente, é como xeto prioritario de estudo os contratos que se relacionan ao documento anexo ou outros vinculados por razón de adxudicatario. Pero é que unha cousa é o debate político e outra cousa é a seguridade xurídica que lle temos que dar a todo o mundo. Como que non ten que ver o conflito de interés? Por suposto que sí, ese é o punto de partida. Se non se pode mostrar a posibilidad de un conflito de interés, obviamente non podemos estar poñendo en cuestión nomes de persoas nin de empresas. É unha realidade. Mire, a min ese plantexamento de que eu son un encubridor e demais, mire, eu é que estou un pouco cansado xa durante estes 4 anos de ter que escoitar de parte de Compostela Aberta, de parte do Partido Popular, como nos dan ou nos quitan certificados sobre si somos máis ou menos de esquerdas, si somos máis disto ou máis do outro. Iso que non vai decidir van ser os cidadáns o 26 de maio, non teño dúbida ninguna, pero non necesito nin certificados de vostedes nin certificados dos outros, non me fan falta, vale? Porque claro, falando de encubridor, home, eu prefiro non entrar a preguntar sobre determinadas asesorías ao exalcalde Gerardo Conderroa. Prefiro non falar disso, vale? Polo tanto, nos dende logo non imos votar a favor da creación desta comisión, aínda que nos entendemos que isto non se resolve políticamente o 26 de maio simplemente cas eleccións. Temos que chegar ali coñecendo a información precisa para que a xente poda votar. E polo tanto, insisto unha vez máis, se ten posto en cuestión a imaxe da corporación, nos entendemos que o goberno de Compostela Aberta ten medidas para poder resolver esta cuestión e para poder tranquilizar a poboación con respecto á acusación que ten feito pública o Partido Popular e que é o obxecto deste pleno. Máis nada, moitas grazas. Non serei eu quen estigmatiza a figura dos contratos menores. Hai un marco que non é o que se trata neste pleno, pero que se ten empregado, como ten empregado o portavoz socialista nas súas dúas intervencións, que fala tamén dese abuso de contratos menores. Emprega datos que non son correctos, señor Reyes. Non é a primeira vez que o fai. Revíseos. Empregou datos na súa intervención, están gravados, que non son correctos. Pero sendo unha figura que se pode empregar e que está regulada, non é verdade esa mensaxe que vostedes envían. Non é así. É dicir, do total do orzamento,
Os contratos menores asignados por Compostela Aberta son do 4,3%, son superiores en Vigo, o 6,1%, son superiores en Pontevedra, e do Partido Popular non sabemos, porque en Ourense non se publican. Non se publican. Estamos falando das grandes cidades, ¿no? Pero incluso na comparativa dos contratos menores, que tamén se utiliza, no 2014, 6,47 millóns do Partido Popular, 4,08 millóns de Compostela Aberta. Es decir, hai unha utilización das cifras e dos datos que fan para intentar de alguna maneira alimentar a cuestión dun abuso dunha figura na que queda demostrado que somos das cidades galegas as que menos empregamos, sin querer estigmatizalo, ¿no? Pero creo que é importante decilo. Eu creo que dixen casi todo na primeira intervención, ¿no? Eu o que pasa é que escoito o señor Brunete e só lle falta vir cunha camiseta que diga que todos somos os maridos de Ana Mato. Non todos somos os maridos de Ana Mato, señor Brunete. Xa sei que, e volvo outra vez a ese hábitat da política esterqueira, que vostedes intentan equiparar na súa indecencia os demais, e o fan, e forma parte desta estrategia que levan empregando, e o que menos importa o que debatamos aquí, xa teñen cociñado a mensaxe que van a mandar cara a fora. Non lles importa xerar un malestar no tecido socioeconómico e empresarial da cidade a través das PEMES, xa o teñen amortizado. Traballan para xerar dúbidas noutros segmentos, para que se equipare esa cuestión que tamén traballan de todos somos iguais, para intentar sacar réditos, o que non saben que están traballando para chegar da extrema dereita a esta cidade. Eso que non saben con esa maneira de facer política. E esa maneira de facer política únicamente que combatila con honestidade. E eu quero agradecer hoxe aquí tamén a posición do BNG e de Goretti, que non é equidistante, porque pode ter as súas críticas, pode ter a súa posición discrepante, pero nun tema sensible di, no, aquí equidistancia no. Esta maneira de facer política instalada no todo vale, a min non me vale. Esta maneira de facer política que traspasa límites, a min non me sirve. Porque eu creo que diante de esto, se aceptamos este marco que vostedes plantexan, evidentemente estamos aceptando ese marco de política esterqueira, e non me caso de decilo, porque están nesas. E non vou incidir máis na policía política, ni na caza de bruxas, ni na hipocresía, porque os datos están dados. Si, evidentemente, vou a fixar posición. Si non aceptamos o marco, se o marco infame, evidentemente, imos a rexeitar comisión. Home, evidentemente, como ustedes non podían esperar de outra maneira, que eran 2 meses, un pouco máis, para o remate do mandato, non buscaban eso, nin buscaban debatir. Buscaban, bueno, darlle continuidade a unha infamia. Darlle continuidade a unha infamia. E permítame decirles unhas cousas. Cóstame que a estrategia non é únicamente do grupo local, pero díganlle, os que lle mandan dende arriba, os que, de alguna maneira, impulsan campañas contra determinadas cidades que non están gobernadas polo Partido Popular, porque este pues, non é o país do partido único, que flaco favor lle fan a política, colocándoos a todos ustedes nesta posición e nesta maneira de facer política. E que se en algún momento lle funcionou, noutros momentos da historia, co goberno bipartito, co acoso en institucións, pois en estes momentos eu creo que non vai a ser así. E tan só lle podo desexar non só que non teñan un rédito que é o que buscan electoral, non? Senón que con esta maneira de facer política, de retratarse, de proxectarse na cidade, teñan un castigo electoral. E non só teñan un castigo electoral, senón tamén, e agardo tamén, que se así o consideran os xuíces e as xuíces, teñan tamén, e no seu caso, señor Brunete, ou no caso de outros compañeros, un castigo judicial. Porque non todo vale. Non todo vale. Non todo vale. E ali tamén nos veremos. Non todo vale. Pero eso, a diferencia de vostedes, pois nos o temos claro. E evidentemente imos a votar que non a esta maneira de facer política, aínda que eso sexa o que menos lle importe no día de hoxe, despois deste espectáculo dantesco que teñen impulsado e que se lles debería caer a cara de vergoña para facer este tipo de política. Señor secretario, pasamos a votación. Punto único, proposta do Grupo Municipal Popular de constitución dunha comisión de estudo de carácter especial da contratación menor de servicios realizada durante este mandato. Votos a favor. Grupo Popular. Votos en contra. Compostela Aberta, BNG. Abstencións. PSOE. A creación desta comisión quedaría rexeitada. Levantamos a sesión. Moitas gracias a todos e a todas pola vosa asistencia.